Bueno, bos días. Empezamos. Vale, empezo. Bos días. Rematamos a reunión habitual do Consello da Xunta de Galicia do Xoves e, como sempre, paso a dar conta dos asuntos máis importantes que decidimos no Consello. O primeiro, a proposta da Consello de Política Social ten que ver coa aprobación dunha nova convocatoria da tarxeta Benvida para o ano 2023. Bueno, Galicia, hai tempo, a Xunta de Galicia se converteu, ou intentamos, cando menos, ser un referente no apoio ás familias, a gratuidade das escolas infantís desde este ano, casas niño, bono coidado, é sin dúbida, unha das medidas máis importantes, tanto polo número de persoas beneficiadas como pola súa cuantía, é a tarxeta Benvida. Hoxe acordamos unha nova convocatoria, como dicía, para o ano 2023, 31,5 millóns de euros, que vai permitir que se sigan beneficiando familias galegas. Dende a súa creación se beneficiaron 92.500 familias desta tarxeta Benvida. É un investimento de casi 200 millóns de euros, contando o que acabamos de convocar, 196 millóns de euros, contando o que está destinado para o ano 2023. É o 8º ano no que se vai convocar esta axuda. Bueno, como saben, supón que as familias que teñan un fillo ou filla se beneficien durante un tempo mínimo dun ano e un máximo de 4, todo en función da situación económica da familia. A cuantía con carácter xeral, a cuantía da tarxeta total é de 1.200 euros, que se duplica e son familias numerosas, e se aumenta un 25% se son familias que viven no rural, en concellos de menos de 5.000 habitantes. A estimación é que 8 de cada 10 familias galegas, 75-80%, percibirán, 8 de cada 10 familias galegas que tiveran un fillo nos últimos 4 anos, percibirán en 2023 esta tarxeta Benvida. Por lo tanto, facemos unha nova convocatoria e mantemos os beneficios a casi 100.000 familias galegas. Outro acordo, a proposta da Vicepresidencia Segunda, é o que aprobou o decreto que desenvolve a Lei de Espectáculos, que se aproba no ano 2017, que estaba pendiente, estaba previsto no propio texto normativo unha serie de suplementos regulamentarios, e hoxe aprobamos un destes regulamentos e demos o visto e prace o decreto que regula a aplicación da Lei de Espectáculos no que se refire ás atraccións itinerantes de feira, instalacións portátiles e desmontables ou festas e verbenas populares. Bueno, ten un contido amplio, por facer un pequeno resumen agora esta rolda de prensa, detalla a documentación e requisitos técnicos que deben cumprir as atraccións de feira e calquera instalación portátil ou desmontable. Tamén será moi requerido por razóns de seguridade polos promotores de festas, concellos e demais. Fixa o capital mínimo que deben cubrir as pólizas de seguros de responsabilidade civil. Aquí hai unha singularidade, que as verbenas organizadas por asociacións de veciños ou comisións de festas terán que contar cun seguro de responsabilidade civil con a cuantía mínima de 200.000 euros. Isto tamén dará lugar a unha serie de consultas, de polémicas, se fixa que a cuantía mínima que ten que cubrir este seguro é de 200.000 euros. Hai tamén outro aspecto novidoso, se refire aos requisitos de asistencia sanitaria que debe ofrecer cada espectáculo público ou actividade recreativa. Bueno, por darlles algún dato máis, os establecementos con capacidade para menos de 500 persoas ou eventos en espacios abertos, establecementos pechados, entende, de menos de 500, ou eventos en espacios abertos para menos de 1.000, teñen que ter a disposición unha caixa de primeiros auxilios, un botiquín, para entendernos. Si son establecementos con aforo entre 500 e 1.000, ou eventos ao aire libre ata 5.000, aí deben contar cun espazo destinado a primeiros auxilios, unha pequena carpa, un espacio libre, e unha persoa con coñecementos acreditados en asistencia sanitaria. Si falamos de eventos de máis de 5.000 persoas, teñen que contar xa cun posto de mando avanzado e unha canle de comunicación directa co Servicio de Emerxencias Sanitarios 161 e 112. Bueno, xa digo, hai varios, terán o detalle, por suposto, a súa disposición este regulamento, son varias as prevencións e, sobre todo, aclaracións que se establecen respecto a consultas que se facían polos organizadores deste tipo de eventos. Consellería de Medio Rural, aprobamos unha nova convocatoria das axudas para incorporación de persoas mozas no agro. O sea, aprobamos destinar ao redor de 40 millóns de euros para o ano 2023 nunha orden de axudas que ten 3 vertientes, unha tripla orden de axudas. A primeira,
20,5 millóns para apoiar investimento para mellorar as explotacións agrícolas, isto é compra de maquinaria, reforma de instalacións, actuacións para reducir o consumo de agua ou de combustibles, 20,5 millóns. Outra liña, 16,5 millóns, para impulsar a creación de empresas por agricultores mozos ou mozas, tanto creando novas empresas ou incorporando a xente nova a empresas que xa existían, por un mínimo de 5 anos. Estos, a digo, son 16,5 millóns de euros. E, por último, unha liña de 1,8 para apoiar o desenvolvemento de pequenas explotacións no sentido de que fagan plans empresariais, de mellora, de expansión. Para isto destinamos 1,8 millóns de euros. Esta liña, que se ven producindo en diferentes variacións desde o ano 2009, supuso que se destinara a impulsar este tipo de iniciativas casi 400 millóns de euros, insisto, desde o ano 2009. Outro acordo da Consellería de Medio Rural é a aportación que fai esta Consellería, tamén a Vicepresidencia Segunda fai a súa aportación, pero a Consellería de Medio Rural acordamos hoxe a aportación para poñer a parte que corresponde á Xunta de Galicia nos convenios que se asinan coa FEGAN, coa Diputación da Coruña e coa Diputación de Lugo, para financiar o desenvolvemento dos grupos de emerxencia supramunicipal, que saben vostedes que son os grupos que existen ali onde non é unha gran cidade, non hai un parque de bombeiros comarcal, cabeceiras de comarca tamén que teñen un grupo profesionalizado permanente 24 horas ao día, todos os días do ano, para atender as emerxencias. Isto o facemos en colaboración coas 4 diputacións. A Xunta de Galicia aporta dende a Consellería de Presidencia e tamén dende a Consellería de Medio Rural, e esta é a aportación da Consellería de Medio Rural, que serían 6,7 millóns de euros para financiar o coste destes grupos nas provincias de Coruña e de Lugo. Hai outros 2 convenios, pero ahora mesmo están en vigor, por tanto non facía falta asinar un convenio novo coas diputacións de Ourense e Pontevedra. No seu momento se tomarán os correspondentes acordos. Outro acordo, a proposta da Vicepresidencia Segunda, son a nova convocatoria das axudas destinadas a axudar a apoiar as asociacións de veciños, comunidades de usuarios de agua ou asociacións de mulleres do rural. Son 3,3 millóns de euros, 19 desde que se empezaron a convocar, hai 4 anos, están destinadas a axudarlles a reformar os seus locais sociais, cando son comunidades de usuarios de augas, obras de traídas de auga, comunitarias, e tamén para a adquisición de equipamento en todos os casos. E, por último, Vicepresidencia Segunda, tamén unha nova convocatoria de axudas para clubes deportivos, clubes, sociedades deportivas, centros de adestramento especializado, casi 31 millóns de euros nos últimos anos, e este ano acordamos unha nova convocatoria de axudas, 2 millóns de euros, que prevemos que beneficien alrededor de 800 entidades, clubs ou sociedades deportivas. Cambiando de Consellería, Consellería do Mar, aprobamos unha liña de axudas para destinar aos GALP, os grupos de acción local do sector pesqueiro, 10,2 millóns de euros para que fagan as súas actividades, dinamicen as zonas costeiras nas que están, ata o ano 2026. Se dedican a fomentar o emprego, a inclusión social, a cohesión territorial das zonas costeiras onde están. Por darles unha cifra, entre o ano 16 e o 21, desenvolveron máis de 660 proxectos e crearon máis de 4.000 postos de traballo. Supuseron unha actividade socioeconómica que permitiu aportar máis de 230 millóns de euros ao tecido económico. Hai algunhas iniciativas moi salientables, galardoadas ademais con premios, por exemplo, o Premio Economía Azul, un proxecto para acondicionar a lonxa de Portonovo para uso comercial e turístico, unha iniciativa para transformar residuos atopados no entorno marítimo e darlles un uso industrial, impulsar melloras para a comercialización das algas galegas. Bueno, son múltiples, digo, máis de 660 proxectos nos últimos 5 anos, e os acordamos para que sigan desenvolvendo o seu labor 10,2 millóns de euros ata o ano 2026 entre todos os grupos que existen. Consellería de Emprego, aprobamos hoxe a proposta da Consellería de Emprego e incrementar un 40% a partida destinada nos 2 vindeiros anos a formación de traballadores a través de centros e entidades de formación profesional, o que se chama formación continua. 7,7 millóns de euros imos a dedicar nos próximos 2 anos para chegar a 20.000 persoas para que poidan beneficiarse da formación continua. Digo, é unha liña que xa viña exercéndose, agora aumenta un 40% e hai novidades. Por exemplo, lle daremos prioridade, porque isto son cartos destinados a esas entidades que dan a formación, pois as entidades que aposten por especialidades formativas con maior demanda nesa
necesidade de conectar a formación que se fai coas demandas da xente que despois ten que contratar esas persoas. Tamén van ser considerados colectivos prioritarios para recibir a formación destas entidades, mulleres, as vítimas de violencia de xénero especialmente, menores de 30 anos e maiores de 45 ou tamén persoas galegos retornados. É posible que un alumno realiza a vez, sempre que sexa compatible no horario, 2 cursos, isto non era posible a toda agora, 2 cursos diferentes, e tamén se poñerá en marcha ano que ven un campus virtual de formación continua en da Xunta de Galicia. Acordo a proposta da Vicepresidencia Primeira, dentro da Estrategia Galega de Economía Circular, hoxe aprobamos convocar a segunda edición dunha liña de axudas para promover a economía circular entre as PEMEs autónomas galegas. 1,5 millóns de euros. A idea é axudar ao redor de medio cento de PEMEs para reducir o seu consumo de materias primas e favorecer que reutilicen os refugallos que as mesmas produzan. Medidas que se poden facer con este 1,5 millóns de achegas de axudas. Hai moitas, maioritarias, instalación de software inteligente para que permita optimizar recursos, por lo tanto, incrementar a economía circular, compra de maquinaria que permite, precisamente eso, reutilizar e darlles unha segunda vida dentro da propia empresa os residuos que se generan. Entón, serían dúas das finalidades que na primeira edición tiveron máis solicitudes de axudas. Tamén Vicepresidencia Primeira, unha nova convocatoria do bono Enerxía PEME, que é unha liña de axudas para que as empresas do sector servicios actualicen as súas instalacións enerxéticas e poidan, por lo tanto, reducir as facturas enerxéticas que teñen que pagar. Nas dúas primeiras edicións se destinaron 6 millóns e se subvencionaron 1.500 actuacións. Ante o éxito, hoxe autorizamos unha nova convocatoria e tamén aumentamos a cantidade que destiñamos. Van ser, nas anteriores edicións era ao redor de 3 millóns, cada edición ahora van ser 4,2 millóns de euros. Queremos apoiar con esta edición, en esta nova edición, a 1.000 PEMEs e autónomos tamén que se benefician do sector servicios, como decía, mellorar as súas instalacións para poder aforrar enerxía. E aparte marcamos objetivos concretos. Esperamos que con estes 4 millóns se produzan 860.000 euros de aforro nas facturas enerxéticas anuais e consolidados a partir dese momento, reducir en 1.440 toneladas de CO2, isto é tanto como plantar 72.000 árbores, e tamén se crean postos de traballo con estas axudas ao redor de 48 empregos directos. O máximo de cada beneficiario, a máxima axuda que poda acadar, van ser 6.000 euros. Consellería de Infraestructuras, convenio co Concello de Padrón para ampliar e mellorar a planta de tratamento de auga que está neste Concello. Saben vostedes que todo o que ten que ver co saneamento é unha competencia por la Lei de Mellora de Xestión de Ciclo de Auga, competencia municipal, pero a Xunta de Galiza tamén ten que axudar e colaborar aos procesos de depuración e tratamento de augas dos concellos. E o que facemos hoxe, este convenio co Concello de Padrón, 10 millóns de euros para ampliar a estación de tratamento de auga potable na marxe dereita da ría de Arousa. O convenio co Concello de Padrón, porque ali está a planta de tratamento, pero vanse beneficiar ata 9 concellos: Boiro, Catoira, Dodro, Padrón, A Pobra do Caramiñal, Pontecesures, Rianxo, Ribeira e Varga. En total, 90.000 habitantes. Por tanto, asinamos este convenio e a previsión é licitar as obras nas vindeiras semanas e comenzar as obras de ampliación no segundo semestre de 2023 e as obras terán unha duración máxima de 18 meses. Outro acordo, a proposta da Consellería de Infraestructuras, que supón darlles a contido executivo, antes de que remate o ano, o decisión anunciada no seu momento, hai unhas semanas, tamén cando se presentaron os orzamentos, de congelar as peaxes das estradas autonómicas. As estradas autonómicas, a G55 a Coruña Carballo e a do Val Miñor, a G57, son as máis baratas agora mesmo de todo o país, de España, e, polo tanto, queremos que o sigan sendo, e iso pasa por congelar, como anunciamos, as peaxes e evitar un incremento que, se non se tomara este acordo, sería non inferior a un 7% e perxudicaría as 27.000 persoas que a diario utilizan estas dúas autoestradas autonómicas. Esta conxelación, ademais, é sin persuicio, é dicir, se van seguir mantendo
as bonificacións que agora mesmo están en vigor, que son descontos do 25% na volta e do 50% na segunda volta, se houbera, cando se produzan nas mesmas 24 horas, viaxe de volta gratuito para familias numerosas e rebaixa do 50% da peaxe cando a viaxe se faga en horario nocturno. No tanto, conselamos as peaxes, mantemos as bonificacións e volvemos a insistir na necesidade de que nas autoestradas de titularidade estatal a concesionaria, recordo, xa o dixera nunha rolda de prensa, é a mesma, por lo tanto a negociación pode ser a mesma. Acabamos de coñecer que celebramos que por lo menos se vaya concretando, se vaya a ver algún tipo de medida para impedir esa subida tan grande que se anunciaba das autoestradas galegas de titularidade estatal, pero, por lo que coñecemos, logo parece francamente decepcionante cando existe unha posibilidade real e creo que a que a xente agradecería realmente que, cando menos unha consolación, o que fixo a Xunta de Galicia. Hoxe me dirixín á ministra de Fomento pedíndolle, insistíndolle en que faga o mesmo que fixo a Xunta de Galicia, que con cargo aos seus orzamentos ou con cargo ao que estime oportuno. A verdad que non temos outro coñecemento do que se está facendo que o que se sabe nos medios de comunicación, pero que parece xa certo e confirmado é que non se vai producir unha consolación e, polo tanto, vai haber un aumento, se fala do 4%, polo tanto, nós vamos a seguir insistindo en que se faga o que fixo a Xunta de Galicia. Non pedimos nada que non se poda facer e a Xunta de Galicia acaba de facelo e esperamos que daqui ao 31 de decembro o Goberno Central faga o mesmo e, por tanto, non haya ninguna suba este ano, especialmente, agora, ademais, que se anuncia a desaparición da bonificación dos 20 céntimos nos combustibles para unha gran parte dos que ata agora se viñan beneficiando, pois polo menos que se produza esta conselación das autoestradas estatais en Galicia. E outro acordo tamén, a proposta da Consellería de Infraestructuras, e que ten que ver tamén cos descontos que ahora mesmo están vigentes, ten que ver co desconto que ahora mesmo se está aplicando nos autobuses interurbanos autonómicos, desconto do 50%, que ademais non só son os autobuses interurbanos, tamén é o transporte de ría e o tren na área de Ferrol. Ben, saben vostedes que este é un desconto aplicado en teoría, e digo en teoría, do 50% entre a Xunta de Galicia e o Goberno Central. O Goberno Central aportaría o 30% e a Xunta de Galicia o 20%. A realidade é que a día de hoxe o desconto se está aplicando, o 50%, xa se beneficiaron 5,4 millóns de traxectos, de persoas que fixeron 5,4 millóns de traxectos, poden ser, lóxicamente serán en varios casos a mesma persoa, pero cada traxecto ten esta bonificación do 50%. Hai que decir que, a pesar de que entrou en vigor no mes de setembro, recordarán vostedes a polémica, mesmo o enfado de algúns representantes do Goberno Central, sobre a quen lle correspondía o mérito desta bonificación. O certo é que estamos rematando o mes de decembro, os usuarios non están pagando este desconto, pero está sendo asumido íntegramente pola Xunta de Galicia. Ese 30% que tiña que ser aportado polo Goberno Central está sin aportar a día de hoxe. A día de onte, por ser máis exactos, salvo que o ingreso se producira no día de hoxe, dende o mes de setembro, os galegos disfrutan desta bonificación aportada íntegramente pola Xunta de Galicia, con independencia de que finalmente se faga compensación. O certo é que está en vigor sendo aportado, porque, lóxicamente, se a bonificación se produce e porque alguén está facendo ingreso, a Xunta de Galicia está facendo ingreso do noso 20% e do 30% que teria que estar facendo o Estado. E hoxe o que acordamos, dado que non sabemos, e nos gustaría, e non parece normal, que a unha semana do Consello de Ministros, que supoño que terá que pronunciarse sobre estas cuestións, seguimos descoñecendo se esta bonificación se vai prorrogar, en que condicións, baixo que circunstancias por parte do Estado. Bueno, pois o que fixemos para que os usuarios, e finalmente toma a decisión o Goberno Central, non teñan que sufrir ningún tipo de parón e ir adiantando o traballo, é dicir, que a Xunta de Galicia, si se mantén esta vixencia, con independencia de que digamos ao Goberno Central que non pode estar 4 meses sin facer ningún ingreso, a Xunta de Galicia xa manifesta a súa vontade e empezou, tomamos o seu acordo no Consello da Xunta, a empezar os trámites para seguir asumindo o noso 20% e engadilo o 30% de manterse a bonificación estatal. Xa digo que o lóxico, cando faltan tan poucos días, era sabelo. O certo é que estivemos esperando, intentamos contactos, non temos ninguna noticia ao respecto, por lo menos ninguna noticia definitiva. O que fixemos é tomar este acordo e decir que o noso 20% ali estaría si continúa o 30%, si continúa esta bonificación do 50%.
acordo da Consellería de Sanidade, adiantado onte na intervención, na pregunta de control, a consecuencia, do que onte falábamos na pregunta de control, na pregunta en materia de sanidade, acordamos a creación da categoría de dietista nutricionista nos Sergas, que non existía até día de hoxe. Isto, ademais, vai traer como consecuencia a incorporación inmediata de 94 profesionais dietistas nutricionistas a partir de xa, nos vindeiros días, que máis se van a engadir os que xa estaban traballando. Non é que non houbera dietistas nutricionistas traballando na sanidade pública galega, había 28, pero estaban traballando nos hospitais exclusivamente. Ahora se incorporan 94 profesionais máis que estarán nos diferentes centros de saúde e, polo tanto, se crea esta categoría no Serga, titulados en Nutrición Humana e Dietética, e coa súa incorporación inmediata. Por lo tanto, xa a partir da semana que ven, según os datos que suministra o Serga, tanto a población adulta como a pediátrica terá acceso a este novo servicio en atención primaria, lóxicamente, pos prescripción facultativa, é dicir, cando, despois dunha consulta con un médico, se o facultativo o decide nun centro de saúde, pois o pode derivar o propio dietista nutricionista que este traballando no centro de saúde. Por lo tanto, 94 a partir da semana que ven, que se engaden os 28 que ahora mismo están traballando xa na sanidade pública galega, pero, insisto, nos hospitais. A distribución sería, se que destes 94, 18 estaría na área sanitaria da Coruña C, 7 na de Ferrol, 16 Santiago de Barbanza, 15 Lugo, a Mariña e Monforte, 13 Ourense, Verín e o Barco, 15 na de Vigo e 10 na de Pontevedra e Salnés, ata dar os 94 a partir nos vindeiros días. Último acordo, a proposta da Consellería de Facenda, que a aprobación da OPE, da Oferta de Emprego Público da Administración Xeral da Xunta de Galicia correspondente ao ano 2022. É unha nova convocatoria, ten, como toda a OPE, dúas funcións principais, porque ten unha parte de acceso libre e unha parte de promoción interna. A parte de acceso libre, reforzar o cadro de persoal, e a parte de promoción interna, é garantir o dereito á promoción profesional que teñen os empregados públicos da Xunta de Galicia. Imos o máximo que se nos permite. Saben que hai unha taxa de reposición imposta por normativa estatal, que hai moito tempo que tanto a Xunta de Galicia como outras comunidades autónomas reclama que se levante, pero a día de hoxe non se está producindo. Isto levamos pedindo anos, non só co actual goberno, senón co anterior, porque a taxa de reposición ahora mismo só permite ofertar prazas para cubrir baixas por xubilación, por falecemento, por excedencia ou por renuncia. É dicir, non fora destes supostos non se poden ofertar prazas, polo tanto, o que intentamos é ir ao máximo das nosas capacidades nestes supostos, non habería por que agotalas, intentamos esgotalas na OPE que hoxe aprobamos. Se chegou a un acordo cos sindicatos Comisións Obreiras e UGT, e, polo tanto, unha vez chegado este acordo, convocamos o máximo de prazas que nos permite a actual normativa. Que aprobamos hoxe, en consecuencia? O decreto da oferta de emprego público da Administración Xeral de Galicia para este 2022. 1.124 prazas de acceso libre o 60%. Por lo tanto, destas 1.124, 60%, 702 prazas serían de acceso libre e o restante, o redor do 40%, 422 de promoción interna. Por darlles o último acordo, xa remato a roda de prensa, o detalle por categorías. Empezo primeiro coas de acceso libre, 702. 205 no eido administrativo, Administración Xeral da Xunta, que serían prazas de corpo superior, de xestión, corpo administrativo, corpo auxiliar e escala de subalternos. Todas as escalas, 205 prazas. 130, escala de técnicos de orientación laboral. 70, persoal de limpieza de cocina. 55, persoal de servicios xerais. 38, asentes técnicos en xestión ambiental. 30, escala de auxiliares de clínica. 25, asentes técnicos facultativos, especialidade de educación infantil, persoal, coidadores, persoal que traballa nas garderías, para concretar un pouco máis. Serían 25, escala de veterinarios, 20 para escala técnica de conducción, destino parque móvil, 16 escala de sistemas e tecnoloxía da información e, por último, 15 na especialidade de medicina e 15 enfermería. Isto non sería persoal estatutario, sería persoal, tanto médicos como enfermeiros, que traballan na Administración Xeral da Xunta de Galicia, pois basicamente en residencias e lugares titularidade da Xunta de Galicia
que necesitan persoal médico. Xa digo, non sería persoal do Sergas, non sería persoal estatutario. E despois quedarían 58, xa serían repartidas en diferentes categorías, pois letrados da Xunta de Galicia, biólogos, mecánicos, técnico de estatística, ata chegar estes 58 que farían o total que lles decía de 702 plazas para acceso libre, que serán inmediatamente convocadas. Despois habería 422 para promoción interna, serían 182 para o corpo administrativo C1, 90 para o corpo de xestión, 65 corpo auxiliar C2, 65 para persoal de servizos xerais e 20 para o corpo superior a 1, a facer un total de 422. Digo, por resumir unha vez máis, 1.124, das cales 60%, 702, acceso libre, o resto, 422, promoción interna e convocatoria inmediata. Nestes últimos días do mes de decembro ian salindo as sucesivas convocatorias para poder, a partir de aí, darlle máis datos ás persoas interesadas con respecto á celebración de probas e todos os datos que, lógicamente, se necesitan. E estes son os acordos principais dos que quería dar conta. Non sei se o dixen, perdón, porque respecto a cancelación das peaxes nas autovías, o que levamos hoxe é o convenio que hai que facer coa concesionaria para poder aplicalo a partir do 1 de xaneiro. Era necesario ter este convenio aprobado, para iso era necesario tamén ter os orzamentos aprobados e, polo tanto, os aprobamos o convenio e, cando entre en vigor os orzamentos, entrará en vigor o convenio. Moi ben, pois queda a súa disposición para calquera pregunta. Sí, boa tarde. Queríalle preguntar que valoración fai vostede da labor da xerente da área sanitaria de Santiago tras as últimas queixas que hubo unha última dimisión do xefe de servicio que se suma a outros conflictos co persoal nos últimos anos. E queríalle preguntar, en caso de que atope algo negativo na súa xestión, si valora facer un cambio e darle un novo rumbo a esta área sanitaria, cambiar o liderado. Gracias. Bueno, respecto ás circunstancias e ás dimisións e todo o que ten que ver con o funcionamento da Xerencia Sanitaria de Santiago, de calquera, bueno, pois creo que xa se pronunciou tanto a Consellería de Sanidade como a propia Xerencia de Santiago. Por lo tanto, esos pronunciamentos me remito e, por suposto, os fago meus. A día de hoxe non contemplo o cese de esa persoa, de esa xerente, de ese cargo público que vostede me pregunta, ni de ningún outro. Eso non quere decir, son cargos de libre designación e remoción e, por lo tanto, sempre están sometidos a esa circunstancia, pero non, dende logo, non é algo que teña agora mesmo plantexado. Bos días, presidente. Quería preguntarle, onte se coñeceu o arquivo da última causa pendente contra Xosé Ramón Gómez Besteiro, o secretario xeral do Partido Socialista de Galicia. Hoxe, o actual secretario, Valentín González Famoso, dixo que podría estar en calquera sitio que quixera en política. Quería preguntarle se vería lexítimo a súa volta a primeira liña política e como lle daría a benvida. Sí, mire, primeiro o celebro, sinceramente, polo señor Besteiro seguro que tamén pola súa familia. Todos coñecimos o que acontecía hai uns anos, as consecuencias que tivo custe persoal para moitísima xente e o resultado de todo isto, para o señor Besteiro e para outras moitas persoas cusa inocencia quedou acreditada. Por tanto, o celebro igual que o celebrei por calquera persoa de calquera signo político ou aínda que non estivera en política, porque vostedes o coñecen perfectamente, pois a afectación foi moi xeral naquel momento, o resultado en xeral, non para todos, pero en xeral tamén foi o mesmo que acaba de ter o señor Besteiro. Por tanto, o celebro. A partir de aí, mire, o Partido Socialista sempre é coñecido polas súas cuestións internas e polos seus movimentos internos, máis que polas propostas que poida facer. Por lo tanto, non sei como van a solventar, me parece curioso, que en canto se coñece esta noticia xa se empeza a cuestionar o actual secretario xeral do Partido Socialista e, en principio, parece ser, é certo que non acaba de confirmalo, ahora mellor se pode entender algunhas cousas, en principio probable, eso parecía, candidato á presidencia da Xunta de Galicia, a verdade que non teño nin idea e lle desexo
moita sorte ao Partido Socialista para resolver as súas cuestións internas, o que creo que deberían estar menos en cuestións internas, sempre en cuestionar as persoas que están nos cargos e un poquinho máis nas propostas. Sempre digo que un goberno responsable necesita unha oposición centrada. Hola, presidente. O INE acaba de publicar uns datos sobre o uso do galego. Vemos por primeira vez que o castelán xa é o idioma máis utilizado na comunidade. Quería pedirle unha valoración por que se dese esta situación despois de anos de moito declive, pero que por primeira vez vemos que o castelán xa supera o galego. Gracias. Bueno, é certo que según os datos do IGE, do Instituto Galego de Estadística, os teño ben suministrados, o uso do galego é maioritario. É certo que unha porcentaxe 51,8 sobre o uso do castelán. Parece ser que vai medrando. Dende logo, a Xunta de Galicia ten toda a obriga de, primeiro, de facilitar a convivencia lingüística, creo que isto é moi importante, a cordialidade lingüística que existe en Galicia e que non semella existir noutras comunidades autónomas con dúas linguas. Logo, creo que temos que mantela. É algo fundamental. Creo que unha amplísima maioría da poboación galega di entender, falar, ler e escribir en galego sin dificultade. Creo que iso é importante. Por lo tanto, a nosa obriga é fomentar o uso do galego. Calqueira que queira usar o galego, que poda facer en calquera circunstancia, ademais tamén, e dende logo asumir o reto. Creo que aí está a clave da pervivencia e do medre dos galegofalantes e de facilitar o seu uso e asumir o reto da incorporación do galego ás novas tecnoloxías. Para iso está no plan de dinamización da lingua galega na mocidade e o proxecto NOS, que, como saben, falamos algunha vez aquí deste proxecto, o que intenta é aproveitar as potencialidades das novas tecnoloxías para potenciación do galego e tamén normalización do seu uso neste ámbito que é bastante novo e no que hai además moitísima xente moza como usuarios. Por lo tanto, creo que iso é o que ten que facer a Xunta de Galicia e, dende logo, intentar, esa a nosa obrigación como Administración Autonómica, fomentar o uso da nosa lingua propia. Bo día, presidente. Sobre sanidade, a raíz do anuncio que fixo hoxe onte sobre os 94 profesionais, bueno, en todo caso non van a aliviar demasiado os problemas que segue a ter a primaria en algúns campos, nas urgencias. O sindicato CESEM di que quere unha reunión con vostedes, cos Sergas, a vuelta do Nadal, se non anuncian folga. Temen que non se lles reciba porque non forma parte da mesa sectorial, pero bueno, hai esa ameaza de folga a vuelta do Nadal. Recollendo un pouco a pregunta da compañeira sobre o caso de Eloína Núñez, vostede di que non contempla dimisión, pero se entende normal que haxa tantos problemas nun hospital como de Santiago nos últimos meses. Gracias. Ou que les ha fallado algo. Sí, pero non te estou apuntando. Sí, mire, a primeira pregunta. Este acordo para a incorporación dos profesionais de nutrición se fai en colaboración co Goberno Central. Por tanto, o gallao vera máis colaboracións. A mí o que non deixa de sorprenderme para mal é que o Goberno Central pense que na atención primaria é necesario incorporar estes profesionais, pero en cambio non ves a necesario incorporar máis médicos. Por tanto, me gustaría, igual que colaboramos para a incorporación destes nutricionistas, sería imprescindible, se mo permiten casi prioritario, incorporar máis médicos. Por tanto, non ten ningún sentido que se siga negando a esa convocatoria de plazas extraordinarias, que se siga negando a creación da especialidade de urxencias e que, en cambio, isto que o celebramos, e, por suposto, tomamos os acordos que nos corresponden para facelo efectivo inmediatamente, isto sí, a creación de máis médicos de primaria, non, en fin, non ten ningún sentido, fai todavía máis evidente a desconexión do Ministerio de Sanidade, que, insisto, ten a capacidade, xa nos gustaría tela nos, e a evidencia de que non xestiona o día a día a atención primaria e, por iso, non é capaz de tomar este tipo de decisións. Respecto a petición de reunión, eu creo que non é unha boa táctica, é dicir, se non me recibes boa folga. Creo que este tipo de plantexamentos non son os aceitados. Primeiro, efectivamente, hai uns canles de participación e de consulta
e de encontro sectoriais que creo que deben ser respetados. Digo independencia, isto non quere decir que non vai a ter lugar esta reunión ou outra, pero decir que ou se me recibe ou vou unha folga non ten ningún sentido. Hai cauces para falar e eses deberían ser. Por tanto, a petición non é a Consellería de Sanidade, a Consellería de Sanidade respostará ao respecto, pero, bueno, eso quere decir que os canles de encontro sectorial con moitas asociacións representativas están funcionando. Por lo tanto, se ve que hai unha que está fora e que, por lo tanto, tamén quere que falen con ele igual que se está falando cos outros polos cauces adecuados. Pero, xa digo que un plantexamento de decir ou me recibes ou vou a folga creo que non é aceitado e creo que calquera persona que nos este escoitando pode entendelo perfectamente. Respecto á Xerencia Sanitaria de Santiago, bueno, me remito ao Sadito. A Xerencia Sanitaria de Santiago, unha das máis potentes de Galicia, xestiona moitísimos asuntos no día a día en moitísimas áreas e creo que o xestiona axeitadamente con independencia dos problemas puntuais que se poidan producir, das reaccións e das decisións que toman algunhas persoas, incluso en forma de dimisións. Creo que se xestiona axeitadamente un volumen enorme de actos, de procesos e de circunstancias médicas todos os días nesta área e nas demais. Moi ben, moitas gracias.